Nun instituto da Coruña, a cidade herculina, un grupo de rapaces e rapazas enfróntanse a unha xornada canto máis desastrosa. Ambas chegan tarde á clase, pero cada unha ao seu xeito. No. Sabes? Entras por un bebido, perdón, por favor, y etcétera. Perdón, ¿puedo pasar? Claro que sí, adiante. E ollo con puntualidade, son normas para todas e para todos. E acabou, quedou claro? Perfecto. Maricón, bolera. Basta de farsas, basta de máscaras. Ser libre, o único dono e a única dona da túa vida. Un gran número de persoas pensan que están pensando cando non fan máis que reordenar os seus prexuízos. Rachemos as barreiras impostas. Detrás das etiquetas todos somos persoas por igual. As etiquetas son para a roupa.